É un mundo feliz. A austeridade invadiu o discurso político como remedio ineludible para sair da situación de crise económica que atravesamos. Mesmo chegou a converterse en consigna única a que reducir programas electorais, promesas, discursos, mítins, etc. Caso parecido foi o da redución e adelgazamento das administracións. A acción de goberno incide na supresión dos chamados chiringuitos, pero curiosamente reforza o papel das diputacións provinciais. Del PP, jódete, jódete. Si no eres del PP, jódete, jódete. Si no eres del PP, te vuelves a joder. Con todo, o debate sobre a súa existencia está moi vivo. A Diputación para min foi un órgano que quedou aí na Constitución, que quedaron así un pouco sin un estatus claro, é dicir, non son fiscalizados igual que son os concellos, que a administración autonómica, é dicir, podemos ver que todos os días, tanto no boletín oficial como en todo, que se gastan cartos, é dicir, sin ningún tipo de control estatal ou financiero, por así decirlo, e, bueno, é totalmente un sistema clientelista, é dicir, onde o presidente, por exemplo, na Diputación de Pontevedra, ves que ten 11 millóns de euros á súa disposición e fai con eles o que lle dá absolutamente a gana. Evidentemente, esa estructura que é puramente administrativa tampouco ten unha razón lóxica desde o punto de vista histórico ou territorial aquí neste país, pois é unha división puramente administrativa con esa finalidade centralizadora e de control clientelar, porque nin sequera teñen competencias tal cual, empezanse a dar agora, pero sempre tiveron unhas competencias de complementar, de coordinar os concellos, de axudar a aqueles que non tiñan, e con esa disculpa o que facían era repartir fondos entre os concellos amigos e aqueles os que lles interesaba sacar votos. Foi así e agora fortalecese eso, dáselle máis recursos, empezanse a dar máis competencias para fortalecelas e seguir dominando o territorio desde o centro. A Diputación está, as Diputacións en xeral, a de Pontevedra en concreto, que é a que máis coñezo, pois están actuando un pouco como ente favorecedor de aqueles concellos nos que goberna. Nos entendemos que poderíase facer unha mellor función social repartindo todos esos cartos que perciba a Diputación de unha forma equitativa nos concellos, e que sean os concellos, que son a entidade máis próxima ao cidadán, a que reparta eses cartos naqueles eidos que mellor que máis lo necesiten, naquelas funcións ou naquelas atribucións que mellor necesita o concello. A Diputación hoxe nós pensamos que non ten finalidade. Desde o noso punto de vista, deberan desaparecer. É evidente que a pé de rúa, entre a xente do común, non se percibe con claridade cales son as funcións exactas ni as razóns de existir dos entes provinciais. En todo caso, existe coincidencia en que as súas accións e orzamentos que manexa ben puideran ser xestionados ou pola Xunta ou polos propios concellos. Os membros desta institución non se elixen directamente pola cidadanía en eleccións, e o seu reparto responde ás veces máis a aritméticas internas dos partidos que ás razóns de representatividade da poboación. Os diputados provinciais teñen que exercer unha labor fiscalizadora e se non se lle dá a documentación como a lei di que teñen que dar, pois ao final haberá que ir á xusticia e haberá que buscaba onde haxa que buscaba, pero eu penso que teñen que facer moito máis do que están facendo nestes momentos. Entendemos, e iso é a nivel diputación, a nivel concello, a nivel calquer tipo de democracia, unha boa oposición fai un bo goberno. Eu entendo que en estes momentos non existe oposición. Non existe oposición nin na Deputación de Pontevedra, non existe oposición no Concello de Moraña. O primeiro partido da oposición está desaparecido, fora de combate, é que non existe.
hai determinadas cousas que xa entran na competencia xurisdiccional máis que política, porque política podes pedir responsabilidades políticas, pídense de feito responsabilidades políticas, pero xa ves no que quedan as peticións. Entón, hai determinadas cuestións de financiamento ilegal que polo seu propio nome xa son de competencia xurisdiccional, aparte de política, evidentemente. O certo é que existe unha opinión amplamente espallada de que as deputacións son focos de prácticas pouco transparentes, cando non de caciquismo, enchufismo e políticas clientelares. En moitos casos, a xustiza ten avalado estas impresións. No caso da Diputación de Pontevedra, e quizáis para contribuir a aclarar que é e para que serve, o seu presidente explica as funcións do organismo provincial. E así ten que ser, a pesar de ser un momento moi difícil e moi complicado do punto de vista económico, os recursos que haya teñen que ser para aquelas infraestructuras que nos demandan os concellos, infraestructuras básicas, e tamén, por certo, para atender as persoas que ahora mismo necesitan ter traballo, que non é unha cuestión menor, é unha cuestión de máxima importancia, e, por lo tanto, son os dous eixes de actuación da educación. Infraestructuras básicas e, sobre todo, atención ás persoas que máis o necesitan neste momento, que ter traballo. En eso é no que estamos, que digo, ocupados a diario. Todos os actos que fai de inauguración ou tal os converten en actos populares, é dicir, onde vai a Vían alzar a súa figura e nada máis. E o presidente, xa lle chaman o presidente, e esa é a figura, ao final é o que funciona en estruturas caciquís, ao final, quen se ensalza, e aparte xa non é só pola estrutura caciquil, a teima que ten o Partido Popular de patrimonializar todas as institucións. Eu tuve moitas conversas con o que hoxe é presidente, con Rafael Louzán, sendo vicepresidente, e a verdade é que supo situarse. El daquela levaba a obras e supo buscar en todos os concellos, digamos, ese apoio, esa necesidade, el faicho o favor e logo ti tes que devolverlo, non? E así chegou a presidencia da Diputación. Vexo ao mesmo tempo un secuestro total dos medios de comunicación, donde se lle dá cartos aos medios de comunicación, se lle paga, vamos, en publicidade, todos podemos ver que incluso hasta en periódicos deportivos, como é o Marca e tal, se sabe de vez en cuando unha páxina da Diputación sobre calquer tema, servicios sociais, cultura, deporte e tal, é dicir, o único que estaba facendo este señor con eso é pagando con cartos públicos a súa imaxe. O que máis é o que menos debe o favor, non? E aqueles que non lle deben, a legislatura seguinte están liquidados. E todos sabemos que hai un certo amiguismo, un certo clientelismo que dá lugar a que aquelas persoas afíns ou amigas dos afíns entren e aquelas persoas que non son afíns pois non entren, non? Louzán, quero dicir, creo que de todos coñecido, cando menos a xente do Salnés fala con bastante naturalidade dese tema e das vinculacións que pode ter o Partido Popular con narcotráfico. Sempre se falou con naturalidade no Salnés diso. O mellor aquí escápasenos máis, pois porque non temos esa vinculación nin esa proximidade, pero sempre se falou, penso que con naturalidade deso. E, bueno, serán eles en todo caso os que teñan que explicar estas vinculacións que me parece bastante grave como para tomarse a lixeira, como se están tomando. Estamos nun terreno moi fangoso que non todos, que a xusticia neste momento non entrou. Eu creo que a Todos Santos chegará ao seu día, como pasou en Ourense, pasou en outros lados, é dicir, que a xusticia algún día, pois, actuará. A Deputación de Pontevedra ten emprendida unha campaña polos concellos da provincia, que consiste na construcción a esgaia de campos de fútbol de herba sintética. A proliferación destas instalacións levanta gran controversia, xa non só polo seu custo, senón e moi especialmente polo momento social no que vivimos. Os estadios vibran coa emoción, cando hai emoción, e cando non deixar no estar. As caixeiras deste centro comercial son as miñas irmás, co rei de España nas súas mans. Son consciente de que hai xente que non está moi ben. É imposible ser normais unha vez máis, e penso
podería ser agora mesmo un saxofón. Notas sórdidas asumen a existencia como Celta en segunda división, segunda división. Bueno, en Cuntis, se están vendo os datos de paro, son asombrosos, é dicir, que nunha población de 5.000 habitantes haxa 400, 500 personas no paro é unha barbaridade, e moitas outras personas que xa non están no paro, por desgracia, é dicir, xa tuveron que marchar para outros países. E aquí en Moraña igual, falamos de infraestructuras, pero despois enchémonos a boca, pero cando realmente hai que botar mandelas, todo se volven visitas oficiais, inauguracións, cartéis, pero non se ve máis. Hoxe, moita xente de Moraña ten que asistir a centros de día de concellos limítrofes. Concellos moitas veces que non son máis grandes que a Moraña, poñamos, por exemplo, Portas. Xente de Moraña está asistindo ao centro de día de Portas. O caso concreto este do campo de fútbol, de que ese $1 millón se podía haber invertido no polígono industrial e non nun campo de fútbol. Temos determinados servizos, como de xinecoloxía, ou de matrona, tal, ou de pediatría, o servizo de pediatría que é moi deficiente. Ese tipo de cuestións non se están promocionando, non se están dando recursos, pero xa non só falamos da Deputación, falamos da Xunta de Galicia. Nos fixemos varias reunións antes de que empezara o colexio para informar aos pais de que este ano se iba a cobrar o comedero escolar. En Moraña é un dos concellos da provincia de Pontevedra o que ten maior natalidade, o de maior natalidade con respecto ás mulleres en idade fértil, me refiro. É o segundo de Galicia. Sin embargo, compartimos un pediatra con Cuntis. Nas cartillas dos nenos aparece como centro de referencia Cuntis, en vez de aparecer Moraña. Temos un pediatra que lle dedica 3 horas ao día a Moraña e o resto a Cuntis, que nos parecen totalmente insuficientes. Unha matrona que ven 2 horas á semana e que a preparación de parto teñen que ir a facela a Lérez. Malia todo isto, criticar os investimentos brutais en campos de fútbol non significa opoñerse a que os rapaces e rapazas poidan gozar de instalacións decentes para a práctica deportiva. E é unha salvaxada, é dicir, que se faga unha infraestructura dese tipo con un coste enorme a 3 km unha da outra. O que non é lóxico é non ter un criterio racional ou de planificación territorial de a onde vai un campo de fútbol, a onde non, onde se pode construir para atender a máis xente e onde non. Eso é despilfarro, non facer un campo de fútbol de erva sintética. O que é despilfarro é colocalos a diestro e siniestro onde o señor Louzán lle interese. É unha inversión, nestes momentos, unha inversión de €1 millón non productiva, é dicir, estás invertindo €1 millón, non quero decir que non fixera falta mellor botar a erva sintética a ese campo, que sí que se podía botar, pero que se pudo facer un campo non con coste de €1 millón, con coste de 300.000 ou 400.000 euros, e hubiéramos bastado, hubiéramos tido unha infraestructura necesaria, pero gastando a mitad dos cartos, é dicir, aquí gastouse, a licitación do campo de fútbol de Cuntis foi sobre 800 e pico mil euros, e a semana pasada podemos ver no rexistro do Concello que se concede unha subvención máis para a urbanización
exterior do campo de fútbol de 241.000 euros. Estámonos colocando en 1,000,000 e pico de euros. Haberá que preguntarlle, que a mí sí me gustaría saber, o señor Rafael Louzán, por que sempre dixo que a Moraña non lle facía falta un campo de erva sintética, porque en febreiro de 2011, se non me equivoco, non recordo máis, se non foi febreiro, foi por aí, pero en 2011 fixo declaracións, cando todavía era alcalde o señor Eiras, dicindo que Moraña non necesitaba un campo de erva sintética. Fronte á crítica, quen os defende adoita valerse de dous razoamentos, que hai moitos cativos que xogan ao fútbol e que se non se construísen os campos perderíanse os cartos. Ou colledes o campo de erva sintética ou o 1.000.000 de euros que se pretende facer aquí, pois vai para outro sitio. O sea, ou o colles sí ou sí. Lóxicamente, debes decir que sí, porque algo sempre vai a quedar. A cuestión é unha das infraestructuras máis imprescindibles, máis importantes que necesita hoxe Moraña? Eu penso que non. Estades en contra de que veña un campo de fútbol para Moraña que non vai a supoñer €1 para as arcas municipais e que se non se pon aquí se vai a poñer noutro sitio? Dicir, os cartos de todos, se non ven para aquí vai para outro sitio, vos veredes. É dicir, ou é así ou se perden os cartos, hai que chegar a un razonamiento que, vamos a ver, si tes que decir non a unha obra, ti tes que manter a túa posición política. É dicir, por que esta xente diga que sí, que é vamos, que che veña a vender unha virtud, ti non tes por que decir sí a esa obra. É dicir, eu me opuxen, de feito, cando tocou votar o proxecto, me astuven no pleno do Concello, é dicir, non votei a favor do proxecto. Non é que este en contra, pero que sigo che dicindo que non estou a favor, é dicir, prefería, sí, facer a infraestructura, pero gastar moito menos cartos do que se gastaron. Se a min me din, queres que emplee en Moraña 1.000.000 de euros ou queres que emplee en Cuntis? Home, evidentemente quero que emplees en Moraña. A cuestión é, en que o queres emplear? Eso non se pregunta. Dixo e anunciou, e aquí a alcaldesa tamén nos repetiu, por activa e por pasiva, que este campo de fútbol, as arcas do Concello de Moraña lle iba a salir en 0 euros. Eso non é certo, eso é falso. Primeiro, a Diputación manda unhas palas para allanar o terreno, non sei se para facerlle un favor á empresa que iba a ser adxudicataria ou non, pero que xa lle costa ao Concello de 1.000 euros en gasolina, en gasóleo. Hai que pagar o gasóleo das máquinas da Diputación, xa non é a cero coste. Segundo, hai que facer a conexión de luz e a conexión de agua o alcantarillado, o saneamento do Concello de Moraña, que lle vai costar ao Concello de Moraña 45.000 euros. Xa non sale a 0 euros coste, xa nos están mentindo outra vez. A obra adxudícase por 848.000 euros, se non me equivoco. Para redondear, 850.000 euros. Onde están os 150.000 euros restantes que se iban a empregar en Moraña? Ten que ser regado constantemente, despois de vez en cando lle teñen que estirar a arena e estirar o caucho e, bueno, ten un mantemento anual que a día de hoxe non sabemos, tamén preguntaremos a ver cabe o coste real que vai ter ese mantemento para o Concello de Cuntis, porque temos que saber. Levarnose por diante unha pista das Cortiñas, que agora hai que arranxar e cambiar un trozo de trazado. Eso sae das arcas municipais, o resto tamén do bolsillo de todos, pero eso sae das arcas municipais cando se nos dixo que non nos iba a costar un peso. Primeiro mentíronnos e agora están, pois non sei, queréndonos vender que é necesaria a participación do Concello, porque senón eso non vai a funcionar. Oiga, se usted me di que vai ser coste cero, vai ser coste cero, senón está me mentindo. Por outra parte, é imprescindible esa obra? Eu penso que en estos momentos non. É certo que hai moitos cativos que se aproveitarán dunhas instalacións novas ás que non lles falta detalle. Non é menos certo que moitas familias deses nenos están a pasar dificultades para poder crialos, para poder mercarlle o material escolar, e nos casos máis extremos, para poder alimentalos debidamente. Non persiguen que o neno xogue e que este o máis cómodo posible, persiguen que o día de mañán ese pai dese rapaz ou esos pais deses rapaces lle den o seu apoio electoral. Eu penso que isto é o primeiro que intentan conseguir. Si pensaran realmente no benestar do rapaz, pois pensarían
no transporte escolar, como dicíamos antes, pensarían no comedor gratuito, pensarían aquel rapaz que a seus pais lle costa traballo conseguir os libros, pois pensarían en darlle unha bolsa, unha beca para que puidera comprar os libros e non teña que acceder ao colexio en unha, digamos, posición de desventaxa con respecto a outros nenos. Que sí, que o campo de fútbol pode ser moi bonito e moi bo, pero o primeiro que hai que vender a xente é educación e sanidade. Son dúas cousas universales. A mí non me podes quitar un medicamento que me sexa necesario para facer un campo de fútbol que é unha infraestructura prescindible, neste caso. Que Moraña, Cuntis, Caldas e Campo Lameiro precisan un campo de herba sintético en cada concello ou cada 2 kilómetros? Pois non. Que lles ven mal? Non, pero neste momento sí, porque lle está quitando do outro lado. Entón, o que hai é que planificar. Son necesarios todos? Non, en este momento, menos. Si a un pai lle propoñen que prefieres, que o teu rapaz tiña libros gratuitos, material escolar, un bo transporte, un bo comedor, ou prefieres o campo de herba sintética? Eu penso que todos os pais dirían: prefiero que teñan un bo comedor, que teñan un transporte, que teñan unha atención educativa correcta, unha atención sanitaria adecuada. Pola outra banda, todos os orzamentos públicos son responsabilidade de algún cargo político, no caso que nos ocupa do presidente da Diputación, Rafael Louzán. Non pode ser excusa que se perdan os cartos, porque se os hai, a prioridade debería ser antes de nada atender as necesidades básicas. Nesta altura, quizáis cumprise preguntarse se existe algún outro interese oculto en semetar tanta herba sintética. Quen pon a herba? Unha empresa. A ver, hai que preguntar en todo caso a Rafael Louzán, porque estas alfombras sintéticas maravillosas de herba costan tantos cartos e porque hai que facer todos desa alfombra tan maravillosa. Eu non sei se aí pode haber unha adxudicación de amiguismo, non o sei, non o podo constatar. O que si está claro é que si hai un presuposto, que ese presuposto non chega ao 1.000.000 de euros que se prometeu, e que o resto de ese presuposto ata o 1.000.000 de euros se vai a empregar non sei onde, pero en Moraña ata o momento non sabemos nada del. Co cual, pois cada un que pense o que queira, non? A onde vai ese diñeiro? A adxudicación do césped sempre a mesma persona? Pois posiblemente non teño datos de ese senso, en ese senso, pero si é significativo que nos estén mentindo, si é significativo que nos chantaxeen. Pois a herba ten que poñer, bueno, neste caso, a xudicatario da obra. Non, aquí, parece que por aquí foi unha empresa valenciana, ou era unha empresa valenciana, o que vimos por aquí. Aquí en Cuntis é unha empresa de Valencia, o que trouxe o caucho, non sei se é valenciana, se non é así, pero bueno, eso é moi difícil, sí, seguir a pista e o que realmente se inverteu neses campos, porque despois nos perderemos en actuación menores de menos 60.000 euros que dicíamos antes, non son fiscalizadas e non tes acceso a elas, non sabes realmente o que se gastou, ou que se vai a gastar un campo de fútbol.